Ben, dixestes moitas cousas aquí. Elena, supoño que é raro estar aí escoitando que falan de ti e non intervir, pero podes intervir, se queres correxilos ou algo así. Vou resumir un pouquiño así cousas que se dixeron, porque é curioso como coincidides, non? Lóxicamente, porque todas coñecedes a Elena, e se cumpre, non? Esa idea que decía Oriol agora ao final, que é unha, non? E como é unha, pois tedes todos máis ou menos a mesma visión dela. Efectivamente, pois todos lle recoñecedes esa capacidade que ten desde o íntimo, desde a súa condición de boa persoa, non? De boa xente, que hai que dicilo. Desde esa condición de boa persoa, converterse en referente para tanta xente. Eu quedei abraiada porque tampouco sabía o dato que se deu antes de canto a coñecían as rapazada de secundaria e dos colexios. E efectivamente, xa que estamos tan faltas de referentes mulleres para elas, pois vennos moi ben que incluso non todos os seus referentes sexan a actriz, a escritora, pois non, hai referentes en todos os ámbitos da vida, non? E é maravilloso pois que unha muller que fai zocos e que renovou o mundo dos zocos, pois tamén seña referente para a rapazada. Parece moi interesante tamén que todas falades dese simple feito de estar no mundo e de facer o que quere, que xa se converte nun acto case revolucionario, non? E que iso é o que a moita xente fai que admire o que fai, porque eu creo que se nota no que fai que efectivamente hai esa vontade revolucionaria. E logo encántame que todas falades de Elena desde a idea de felicidade. Elena acababa a entrevista dicindo que viñan agora estes días chuviosos que igual, pero sin embargo, fíxate, Elena, non sei se eres consciente de que transmites moitísima felicidade a todo o mundo. E iso é maravilloso, que a xente realmente se sinta ben estando preto de ti, o cal non é fácil cando estamos falando dun ámbito laboral. E iso me leva a unha reflexión que sí que quixera compartir con vosco, e así con isto xa abro a vos, ao público, o que queirades comentar ou preguntar, que é a reflexión de si é a artesanía, non deixaba de pensalo mentre estades todas falando, si é a artesanía ese ámbito do laboral que precisamente por estar entrefrebado co artístico, pois é ese ámbito que converte os espazos laborais en espazos un pouco máis amáveis, non? O traballo é traballo, xa o sei, eu son moi marxista, só polo feito de traballar, creo que xa é terrible, pero bueno, non é evidente que non é o mesmo estar nun obradoiro artesanal que estar nunha oficina, non? Ou estar nun obradoiro, por moito que nos guste o noso traballo, non é o mesmo estar nun obradoiro artesanal creando coas mans incluso, que dando clase. Creo que hai unha sensación de que hai cousas que son máis traballo, por así decirlo, ca outras, non? E probablemente iso é o que xenera esa felicidade, non? Tamén por iso moitas atopamos nese tipo de traballos artesáns ou na arte directamente o noso espazo de felicidade, non? E creo que a boa artesanía transmite esa felicidade a xente, e iso é o que coido que moitas de vós estades recoñecéndolle a Elena, non? Que logrou algo tan difícil, non? Como é pasar do íntimo e do espazo do ti a ti, non? Que é a feira, ao final, ao espazo masivo, non? E dame a sensación de que iso tamén é o que recoñeceu o Premio Nacional, iso é o que recoñece a rapazada cando quere un autógrafo de Elena Ferro, e foto, me imagino, porque queren fotos tamén para todo, e creo que iso é o que se transmitiu nesta mesa, non, das experiencias e do contacto, non, de toda unha vida, e do que veña, do que estea por vir, porque se quedan máis de 13 anos, seguramente. Chegamos, sí. A min, eu se che digo a verdade de toda a vosa historia, a imaxe coa que me quedo é con toda a familia Ferro chegando ao Brique con empanadas. Contanos iso un pouco
máis porque eu creo que paga pena, Nada, estábamos, nos ali fomos a facer, bueno, como un curso intensivo, un máster en marroquinería, que foi ali onde nos coñecemos. Entón, bueno, baixaron todos eles, naquela, traballaba outra persoa no taller que non está aquí xa traballando, baixachedes con a furgoneta amarela, cargados de empanadas e de viño, montamos ali unhas mesas e cortamos empanada e viño, e aínda quedachedes 2 días, creo, ou 3, non? Que era unha ponte ou... non sei, Semana Santa, non, Semana Santa non, abril era... bueno, al igual abril ou... bueno, ali foi tamén o primer contacto con elas. Sí, teño tamén a imaxe despois tomando algo en Ubrique, que hai un paseo que ali temos tomado alguna caña de máis, ali tamén tomando algo en unha mesa, e bueno, e aparte, o sea, dende aquelas, pues hasta hoxe. Como estou a punto de preguntarlle a Elena que a noite tola da tatuaxe, case mellor que vos abro os micros ao público, porque hai moitas persoas no público que probablemente poderían tamén estar sentadas nesta mesa, entón eu vos ao momento se queredes comentar algo, se queredes lembrar algunha cuestión que consideredes importante da trayectoria de Elena que non se dixera e que, bueno, no fin de contas, estamos no Consello da Cultura Galega, a artesanía tamén nos define a todos, e polo tanto, unha figura como a de Elena é un pouco unha referente galega e nos representa a todas as galegas. Entón, bueno, tedes a palabra. Bueno, correspóndeme a min. Son perfecto. Perdón. Son perfecto. Son o irmão máis vello de María. De María Elena. Perdón. Na casa de María. Es que su casa se llama María. Coñezo desde que naceu, desde o primeiro día que chegou á casa. Eu son o afillado de noso avó, do zoqueiro inicial. Meu avó era artesano, noso pai tamén, pero María non é artesana, é artista. É artista. Sí, pero é importante. Eu penso que noso pai, nosa nai, Agripina, noso avó, non están aquí presentes, pero están... Perdón. Non podría estar máis orgulloso de ti. Gracias. Os homes tamén choran. Claro, claro. Bueno, de verdad, é difícil de explicar todo o que sentín hoxe aquí, todo o que revivín da nosa vida, da nosa infancia, non? Estás moi emocionado. Sí. Eu creo que te estás reencontrando. Estou máis emocionado eu que ela. Está a falar dende o amor. A veces dende o pregúntanme, afecto. non, tú non sabes facer zocos, tú non seguiches facendo zocos. E fai pouco dixenlle a unha persona, non, menos mal que non, porque se eu seguira facendo zocos, eu non son un creativo como é Elena, non? Posiblemente houbera desaparecido o oficio. Eu houbera seguido facendo zocos hasta que un día vou a unha feira, non vendo un par de zocos, volvo para casa e digo, bueno, pois terei que dedicar a outra cousa, non? Afortunadamente, Elena soupolle dar ese cambio tan importante, non solamente a nivel do oficio, sino a nivel familiar, non? Porque é un sostén familiar de traballo para moitas persoas,
convirteuse nunha líder moi importante de todas as persoas que move ao seu alrededor, que son moitas máis das que están aquí. Gracias, Elena. Aquí, Mónica. Bueno, eu tamén quería comentar unha cousiña de Elena. Somos as dúas amantes da cor a tope, entón a mí non me pode gustar máis o seu traballo porque é pura cor, pero quero que comentaras unha pequena anécdota que compartimos as cores por WhatsApp. Eu lle digo, busco un azul profundo, non sei que, o encontra enseguida, que era un color carne, que non sei que, chegamos á cor carne. Quero dicir, o coñecemento que ten Elena da cor é dunha profundidade increíble. Eu creo tamén, o mismo que o mellor me pasa a mí, que son as cores libres da tradición popular. Eu creo que tú te expresas tamén con esas mesmas cores que as que me expreso eu. E, bueno, eu só lle podo dar os infinitos parabéns e o recoñecemento de verdadeiramente de ser esa gran creadora de cor que tanto necesitamos. Sei se hai alguén máis que queira intervir, se por aí. Ben, boa tarde. Eu quero tamén darlle as grazas a Elena e a toda a familia Ferro. E eu creo que a maioría das persoas que estamos aquí estamos evidentemente por Elena, porque Elena fai todo desde o corazón, con amor e con xenerosidade. Entón, todo o que ela transmite sempre ás persoas que estamos ao seu alrededor é sempre cariño, amor, e consigue sempre xerar ao seu alrededor unha calidade humana que non é doado de atopar, e sobre todo non é doado de atopar neste momento que eu non sei se vos pasa o resto, pero eu digo que a raíz da pandemia, é dicir, primeiro foi aquel choque grande, non, de non saber resituarnos, despois foi así un shock, non, entre todos, e agora eu creo que a sociedade converteuse nunha sociedade moito máis egoísta do que era antes, non? É dicir, é como se primeiro estivemos en shock todo o mundo sin saber moi ben recolocarnos, e a partir de aí foi un sálvese quen poida, e a miña experiencia alo menos é nunha porcentaxe moi alta de poboación, e eu teño bastante contacto con moita poboación, porque eu tamén son unha autónoma, aínda que non son unha autónoma do sector artístico nin artesanal, son unha autónoma dese sector que acaba de decir agora Inma, despreciando un pouco, non? De decir que son unha autónoma do sector das xestorías, que fago un traballo eminentemente en oficina. Sí, pero quero decir que ás veces que idealízase moito determinados traballos e outros traballos, que é unha loita continua que teño, non, na miña vida, de intentar decir que todas as persoas somos absolutamente necesarias na sociedade e todos os traballos, todos os oficios, todas as profesións son necesarias para que funcione a sociedade encardinando unhas cousas con outras, non? Entón, eu o que quero dicir con isto é que a raíz dese momento da pandemia no que estou vendo que priorizamos ou que prioriza moita xente o eu propio, é dicir, primeiro eu, despois eu, e se queda algo, para min tamén. Entón, para as persoas que convivimos con Elena, é unha fortuna enorme, porque Elena non é así. É dicir, entón Elena primeiro comparte
despois comparte, e despois se queda algo, comparte tamén. Entón, todo ese entorno que ela vai creando e que fai un círculo de xente que ímonos imbricando unhas coas outras, pois contribúe a que as persoas que estamos de alrededor dela, pois eu creo que tamén nos fagamos mellores persoas, porque o seu exemplo e o seu día a día e facer as cousas con naturalidade e sin darse importancia, pois fainos acreditar en que outra maneira de estar no mundo e de facer cousas e de comportarse e de traballar, pois é posible. E non é só posible facendo cousas creativas e bonitas e que todo o mundo aplaude, non, cando as vemos, senón que incluso é posible facelas desde un traballo tan pouco grato como pode ser o dos funcionarios traballando nun xulgado, como é o meu, que aparentemente é un traballo super desagradable, porque unha xestoría sempre pode ser unha cousa que nos rechina a todas, pero é posible facer amor desde cada punto que ocupemos na vida. E se te rodeas de xente como Helena, pois evidentemente é moito máis fácil de facelo no día a día. Entón, pois, darlle as grazas a Helena, a toda a familia Ferro, porque sempre nos tratan con moitísimo cariño, con moita humildade e con moita xenerosidade, e que están facendo que nós tamén sexamos mellores persoas no mundo grazas a ela. Máis persoas que queiran intervir? Sí, Chus. Bueno, vou a contar un detalle que me marcou un antes e un despois con Helena. Helena e a familia, pero sobre todo a Helena. Eu coñecía, bueno, porque era quen era, falamos do ano 2015, 2016. Viran algunha feira, tiña algunha peza dela que lle mercara ela directamente ou algunhas irmás. E eu no ano 2017 montei a miña marca e abrí o meu negocio. No 2018, non sei se foi antes do verán ou por o verán, estiven contigo porque houbera unha feira na Cidade da Cultura. Entón eu era ninguén que acababa de empezar e aí estaba Helena, que xa era Helena, non? E entón eu fun ali, humildemente, como hai que ir con esta xente grande, e lle dixen, mira, que eu fago escaparates temáticos, a mí encantaríame terte no meu escaparate. Claro, porque, Ferro. Si fora calquera outra estúpida ou diva, que existe esa xente, porque existe, diríame, mira, onde estás, quen és? No, díxome, mira, pásate polo taller cando queiras. Ali fun, abriu as portas, Helena, e díxome, que queres levar? Que queres coller? E eu, nese momento, sempre conto este detalle porque me pareceu dunha grandeza, Helena. Outro diríame, leva 4 chuminadas e xa está. E ti dixerasme, que queres levar? Entón escollín isto, unhas ferramentas, isto, outro, tal e cual. Foi un detalle tan grande, de persoa tan grande, tan grande, tan grande. Bueno, claro, presumía de escaparate un mogollón, non? Pero, e dende aí, vendo a calidade humana desa muller e das irmás, porque cando vas polo taller vela a ela e ves todo o que hai ali, que a min conquistoume completamente. Entón eu, dende aquel momento, son mega fan da familia Ferro, total e absoluta. Sí, Helena, moitas grazas por todo a ti e a familia. Bueno, pois se non hai ninguén máis que queira intervir, imos pechar aquí esta mesa, aínda que no programa está posta o concerto de Guadi Galego para as 7:30, ela xa está preparada, así que imos adiantalo ás 7, así que non marchedes porque vai ser xa, vale, o tempo que leve preparar aquí todo. Agora xa. Nos quitamos xa. Ah, claro, hai que colocar aquí todo isto e tal, pero xa para 7 ainda faltan 10 minutos. Vale, veña, moitas grazas. Moitas grazas.